A Barbie encadeada a casa, a verse no espello perfecta, golpeada enriba dun saco de combate ou dominada polo xénero masculino. Unha das bonecas máis famosas do mundo intervida para romper co rol de muller irreal e os estereotipos que representa. Dignificar a Barbie, que foi ese xoguete sexista por excelencia, e darlle ese papel de que de repente a Barbie sexa esa muller que reivindica e romper con estas situaciones. Situacións de desigualdade claras que en pleno século XXI aínda sufrimos as mulleres. Se ve claramente como quen, coa mesma titulación, coa mesma preparación, xa o pusimos nunha mesa grande, con unha cadeira grande e cos cartos. E Barbie ten a mesma preparación, o mesmo diploma, o mesmo traballo desenvolvido e, sin embargo, unhas monediñas e unha situación de máis baixa, económicamente falando. 18 realidades enmarcadas en vitrinas de cristal coas que as súas creadoras Isabel Blanco e Irene Silva nos convidan a reflexionar a través do arte nesta exposición rompedora e vanguardista. Que a arte é unha linguaxe universal que ben pode provocar os cambios que aínda a nosa sociedade necesita. E por iso, poesía visual para reflexionar e para romper ca desigualdade. Rompe, xoga en igualdade, como se chama o proxecto, chega a Lugo grazas a unha colaboración entre a Deputación Lucense e a de Pontevedra para romper con estas realidades. Creo que é unha mostra axeitada para amosar á sociedade que debe de pensar e reflexionar a todas as persoas que a visiten. O que pretendemos é concienciar desde os máis pequenos hasta os máis grandes, hasta os maiores. Conciencialos a todos nesa lacra que representa a violencia de xénero. Acabar con imaxes tan impactantes como reais cando vimos de coñecer que chegamos a 1000 asasinadas por violencia de xénero desde o 2003. Unha mostra para construir entre todas e todos un futuro máis xusto desde a infancia. Estará exposta nos corredores da planta baixa da institución lucense ata o 31 de xullo.